Mala campaña para o polbo a deste ano, cunha escaseza de capturas que se traduciu nunha drástica reducción das vendas, supoñendo prácticamente a metade do recurso comercializado o pasado ano. Nos fallou moitísimo o pulpo, non? Estamos falando que desde o ano pasado mesmo, por facer unha comparativa, desde o ano pasado, pois desde que abrimos desde o 2 de julio hasta a fecha de hoxe, ao día de hoxe en febreiro, pois tiñamos de casi 327.000 kilos, non? De, aquí solamente na lonca de Ribeira, botados en terra. E este ano vamos en 228.000 kilos hasta a mesma fecha, non? Entón, ves que baixou casi 100.000 kilos de un ano para outro, é moita diferencia. É certo tamén que non, a veces os datos temos que corroborarlos e miralos ben, porque non todos os anos van a mesma cantidade de barcos a unha pesquería, según os tempos como estean. Ahora mesmo están traballando todos os barcos, que hai moitísimo mar de fondo, todos xuntos aquí por dentro, non se poden desplazar a outros caladeros, onde seguramente habría moita máis pesquería, pero bueno, de momento vemos que unha baixada se que tuvo. Os prezos non son malos, xa que a media no que vai de campaña rolda os 10 euros. Sen embargo, esta moderada suba non compensa a caída das vendas, polo que na Confraría de Ribeira xa convocaron unha reunión para este xoves, co fin de tomar decisións con respecto á veda e a futura campaña. A nosa Confraría acabamos de convocar unha reunión para o jueves á tarde tamén, con todos os socios do pulpo, para ir debatindo xa as fechas que serían convenientes para facer a veda ao pulpo e máis, bueno, facer para o plan de explotación do ano que ven, non? A verdade que temos que xuntarnos todos e estamos deliberando porque estamos vendo cousas moi especiales, moi raras no mar. Agora mesmo estamos vendo moitísima cría de moitísimos tamaños, vese que non é donde sobe solo, xa estamos vendo moito pulpo abado. Entón, aí ven o gran problema que temos que adiantar a veda ou mirar a ver, non? Eso vai a debatir despois o que decidan todas as cofradías e o que facamos na Consellería.